Que tal, saudos? Arrancamos nova semana, hoxe 6 de maio, faltan exactamente 20 días para que se celebren as eleccións municipais que se van celebrar o vindeiro 26 de maio. Xa seguramente o notaron, a campaña xa comeza a pre-campaña, xa comeza a intensificarse, en cuestión de días entramos xa de cheo na campaña propiamente dita, na campaña electoral, así que nada, nos seguimos percorrendo a nosa xeografía na procura de ideas e de argumentos coas diferentes candidaturas que se presentan ás diferentes alcaldías da nosa contorna. Hoxe a quenda do Concello de Muros visitan este plató de contrastes instalado no Auditorio Municipal de Ribadumia, como sempre, as candidatas de 4 formacións políticas daquela localidade, a candidata do Partido Popular, a candidata do PSDG, a candidata de Compromiso por Galicia e a candidata do Bloque Nacionalista Galego. Xa ven que son 4 mulleres as que optan á alcaldía desta localidade e, dende logo, é un feito aillado, podemos dicir, na política galega, porque dubido moito que haxa moitos máis concellos nas que se produza un escenario como este, na que sí ou sí vai haber unha muller sentada na alcaldía. Se lles parece, paso xa a presentar as protagonistas desta noite. Aquí á miña dereita, a candidata do Partido Popular, Inés Monteagudo, moi boas noites. A miña esquerda, a candidata do PSDG-PSOE, Caridad González, boas noites. Candidata de Compromiso por Galicia, María Xosé Alfonso, boas noites. Boas noites. E, por último, candidata do Bloque Nacionalista Galego, María Lago, moi boas noites. Moi boa noite. E benvidas ás 4 a este contrastes que dedicamos ao Concello de Muros. Agora que xa nos coñecemos todos, se os parece, marchamos ata a localidade na procura de máis datos. O Concello de Muros, situado na parte máis setentrional das Rías Baixas, ten unha superficie de case 73 km². O municipio está dividido en 7 parroquias. A localidade foi perdendo poboación nos últimos anos ata situarse nos 8.695 habitantes, segundo datos do Instituto Nacional de Estatística. No 2014, pola contra, a vila superaba os 9.100 veciños. O vindeiro 26 de maio, os muradáns están chamados a elixir 13 concelleiros, os mesmos que na actualidade. Nos comicios de 2015, o PP pasou a ser a forza máis votada con 4 edís. Son os mesmos concelleiros que obtivo o PSDG, que perdeu 2 actas con respecto a 2011. Compromiso por Galicia apareceu na escena política da localidade con 3 representantes. A derradeira formación en entrar na corporación foi o BNG, quedando con 2 edís. Un escenario político moi aberto, a sorpresa chegou nun incerto pleno de investidura. A candidata de Compromiso, María Xosé Alfonso, con tan só 3 edís e sendo a terceira forza, fíxose co bastón de mando. A rexedora recibiu os votos do PSDG, formación que renunciou a optar a elección malia terma e representantes. Atendendo o número de votos, os populares foron a forza máis votada con 1.706 apoios. O PSDG foi respaldado por 1.513 muradáns, mentres que Compromiso colleitou 1.131 sufraxios. O BNG, pola súa banda, recibiu 771 votos. A participación no 2015 quedou ata o 67%, fronte ao case 71% de 4 anos antes. Bueno, pois agora que temos xa todos os datos en riba da mesa, se lles parece, comezamos coa primeira rolda de intervencións, no que cada unha das candidatas ten a oportunidade de dirixirse á audiencia de Canal Rías Baixas e, por suposto, os veciños e veciñas da localidade protagonista, da localidade de Muros, para lanzar esa primeira mensaxe inicial que lles queiran transmitir. Ten a palabra a candidata da forza máis votada nos pasados comicios, neste caso a candidata do Partido Popular. Ten por diante 60 segundos aquela cámara. Moi ben, pois moi boas noites, moitas gracias a Canal Rías Baixas por darnos a oportunidade de presentar as nosas propostas e debater co resto de candidatas nun medio tan dinámico e atractivo como é a televisión. Como ben vos dixo o presentador, eu son Inés Monteagudo Romero, portavoz do Grupo Municipal Popular e por segunda vez candidata á alcaldía de Muros. Xa vos lo contaron na introducción, a primeira vez que me presentei no ano 2015, a nosa foi a lista máis votada, pero a portavoz socialista e o seu grupo decidiron darlle os seus votos á opción que quedou en terceiro lugar, a de Compromiso por Galicia, para boicoteala toda a legislatura, e así, entre unha e outra, pois fixeron desta legislatura un auténtico despropósito. Nos agardamos e desexamos que desta volta sexan os veciños de Muros os que decidan, que digan alto e claro quen queren que gobernen o noso concello, que non deixen esa decisión nas mans de quen vai facer un uso interesado dos seus votos. Sen dúbida, sería o mellor para Muros que quen goberne o faga legitimado polo apoio maioritario dos veciños. Grazas, señora Monteagudo. Rematou xa o seu primeiro minuto. Candidata do Partido Socialista, ten por diante outro minuto de tempo a aquela cámara. Boas noites. Bueno, son a candidata do Partido Socialista de Muros, creo que xa son coñecida. Presentámonos este grupo de xente nova, presentámonos ás eleccións municipais
con un currículum que todos os muradanos nos coñecen. Os muradanos saben que cada vez que gobernou un socialista, Muros conseguiu ir para adiante e conseguiu progreso e conseguiu a maior parte dos servicios que na actualidade temos. O Partido Socialista temos un proxecto de obras, temos un proxecto de servicios. Non podemos consentir que o noso pueblo, tan querido, o noso pueblo Muros, vaya para atrás, como foi nestes 4 anos. Non se pode consentir, temos que ser quen de acadar o goberno municipal para que Muros siga progresando. Grazas, señora González. A quenda de Compromiso por Galicia ten por diante un minuto a que la Cámara. Bueno, moi boa noite, son María Xosé Alfonso, actual alcaldesa de Muros, e que me presento a reelección con un equipo de persoas solvente e comprometidos coa nosa vila. Nestes 4 anos conseguimos primeiro resolver importantes problemas que atopamos, como por exemplo o arranxo da piscina municipal, do tellado da piscina municipal, pero tamén conseguimos outros grandes logros, como reducir en case 2 millóns de euros a deuda a bancos e a proveedores, facer importantes obras de saneamento que repercuten directamente na actividade económica no marisqueo e na pesca, por exemplo, e entón o que pretendemos é poder seguir traballando nesta liña outros 4 anos para seguir na mellora do noso concello e dos nosos veciños e veciñas de Muros. Moi ben, pois remata esta primeira rolda a candidata do Bloque Nacionalista Galego, cando queira, aquele a súa Cámara. Boa noite, eu sou María Lago, a candidata do Bloque Nacionalista Galego, e quero comezar esta miña intervención facendo un breve resumo sobre o que foron estes 4 anos. Usa Compromiso por Galicia un lema que di nunca tan poucos fixeron tanto, esquéncelle a segunda parte da frase, que é que nunca tan poucos fixeron tanto dano a tanto. Fai 4 anos topámonos co esperpento de que a candidata do Partido Socialista facía investir a terceira forza negándolle durante todo o tempo o seu apoio. Unha irresponsabilidade por parte de quen acepta o cargo, collelo sen vontade de diálogo. Fronte a isto, topámonos tamén con un PP que durante 4 anos se lavou as mans esquecendo que o apoio dos veciños duraba durante 4 anos e non só en canto non conseguiu facerse co sillón de mando. Fronte a iso, o noso BNG traballou durante 4 anos en favor dos intereses dos veciños, demostrando día a día que quen lle importaba era o benestar de Muros, moitas veces en contra dos intereses propios do partido. Gracias, señora Lago, xa rematou ese primeiro minuto inicial, teremos tempo para seguir falando. Agora, xa que rematamos esta primeira rolda, se lles parece, metémonos de cheo xa no primeiro bloque temático, falaremos de infraestructuras, falaremos de dotacións de servizos públicos e falaremos tamén de urbanismo. Ten a palabra a candidata do Partido Socialista e pregúntolle sobre infraestructuras. Que necesidades ten actualmente o Concello de Muros? Pois o Concello de Muros actualmente ten un montón de necesidades e despois destes 4 anos máis. E quero facer solamente un apunte con respecto ás manifestacións das miñas compañeiras. Ahora mismo, dicindo que o Partido Socialista investiu a alcaldesa, a representante de Compromiso por Galicia. Si é certo, porque os veciños de Muros votaron masivamente esquerdas, está claro. Éramos 9 concelleiros de esquerdas e 4 de dereitas. O Partido Socialista, cos votos de esquerdas, non vai a xogar. E por eso investimos unha persona que creemos que era de esquerdas, que ao final resultou ser de dereitas e collida Camán anduvo gobernando de costado co Partido Popular. Con respecto ás infraestructuras de Muros, nos levamos, e vimos aquí precisamente a eso, vimos a expoñer o noso programa, porque fixemos un programa moi ambicioso, porque Muros o merece. Muros merece estar á altura de calquer concello da redor. E no noso programa levamos como de forma moi urxente, ofrecendo un local municipal, a posta en marcha da guardería municipal, que outro día no pleno da corporación, a señora alcaldesa parecía imposible poñer en funcionamento, pero bueno, para ela sí é imposible, pero para os socialistas non é imposible poñer en funcionamento unha guardería municipal. Tamén temos como segundo punto, que tamén é moi importante, non podemos consentir que os nosos veciños, os nosos maiores, se teñan que desplazar a Lugo para poder ter os servicios de un xeriátrico. Iso debemos ao Partido Popular, que desde a Xunta de Galicia prioriza a calquer persona sin ter en consideración que a xente de Muros debería ser a primeira en poder optar a esas plazas do xeriátrico.
Problemas moi especiales en Muros, o aparcamento. Cando a última vez que gobernamos en Muros, 4 anos antes, propuxemos e tiñamos un estudio de mercado feito para facer un aparcamento soterrado no recheo do Porto de Muros. Vai rematando. Vale, seguimos con esa idea, pero basicamente, tan pronto nos fagamos cargo do goberno municipal, empezaremos con mantemento do pueblo, porque ahora mismo temos un pueblo sucio e sin mantemento. Despois teremos tempo para seguir escoitando agora a quenda de Compromiso por Galicia, cando queira. Bueno, moi boa noite outra vez. Vamos a ver, en canto a infraestructuras, nos estes 4 anos fixemos importantes obras en infraestructuras, sobre todo en saneamento, por exemplo, conseguimos que se arranxara o paseo de Esteiro, fixéronse obras históricamente demandadas, como saneamento da Rocha, está aprobado xa o proxecto simplemente pendente de licitación o arranxo da Praza do Cristo de Tal ou do Chalón en Muros, e hai un montonazo de obras pendentes en infraestructura. O que propoñemos é aproveitar edificios xa vellos que hai no Concello con necesidades de rehabilitación e aproveitalos para distintas necesidades, como por exemplo unha guardería infantil ou un punto de atención á infancia, a antigua Lonxa Bella para que pode ser un espectacular mercado singular con algunha outra actividade engadida ademais, que pode ser moi interesante para ali turísticamente. Por suposto, hai que traballar en habilitación de novas zonas de aparcamento en todo o Concello, non só no casco de Muros, senón en todo o Concello, nas zonas de maior afluencia turística, e hai moitísimo máis que traballar en infraestructuras. Efectivamente, me investiu a alcaldesa señora González e o seu grupo hai 4 anos e, como ben se decía por aquí, para nos facer a vida imposible. Aínda así, durante estes 4 anos, conseguimos facer moitas cousas, moito máis do que pensaba ninguén, que a maioría da xente, empezando porque nos investiu, porque me investiu a alcaldesa, non contaban que duráramos ningún telediario, ningún mes siquera na alcaldía. Remataron os 4 anos, aquí estamos con moitas cousas feitas a pesar de ser só 3 e a pesar de todos os atrancos que se nos puxeron durante estes 4 anos. Pois damos a palabra á candidata do Bloque Nacionalista Galego, cando queira. Ben, como é certo, Muros agora mesmo está tremendamente falto de servicios. Nos no noso programa reclamamos que se dote, como ben dixo, como xa dixo antes, a candidata do Partido Socialista, Muros precisa dunha escola infantil, que non son garderías, son escolas infantiles de 0 a 3. Non temos ese servicio agora mesmo. O BNG levou no pleno precisamente porque era algo demandado polas familias dos rapaces. Puxéronse bastantes trabas para que entrase a pleno. Outra das cousas que levamos, aparte de mellorar o saneamento de todo o Concello, non só da Rocha, hai parroquias as que levan anos sin tocárselle, como pode ser a Velleira, que non ten saneamento, ou zonas de Esteiros, zonas de Serres. Aparte disso, reclamamos que é de vital importancia, tendo en conta o avellentamento que ten a nosa poboación, unha liña de transporte interparroquial. Xa nesta legislatura aprobouse en pleno, que pasa que logo non se levou a cabo, a instauración de novo do Noitebús, que xa estivera funcionando no Concello. Aprobouse no pleno, despois non foi adiante, non sabemos se por desidia, se por qué. Nos levamos no programa unha liña de transporte interparroquial que conecte todas as parroquias do Concello, precisamente para que entre todos poidamos ir de unha parroquia a outra sin ter que depender de taxis ou de pedirlle favores a outros veciños para que nos leven. Aparte deso, creemos que é de vital importancia tamén mellorar o servicio de sanidade do Concello. Sabemos que depende do Sergas, pero aí debemos facer forza dende o mesmo Concello para reclamar un bo servicio de pediatría, unha atención como Dios manda de enfermería. Pois se lle parece agora, damos a palabra á candidata do Partido Popular, cando queira. Moi ben, pois eu vamos falar de infraestructuras, urbanismo e dotacións ou servicios á poboación, deixarémolo para o bloque final, que creo que de onde se marcan esas cuestións. Nos falamos de servicios básicos, que creemos que teñen bastante problemática no Concello. O servicio de auga potable, en este momento foi imposible, pois durante toda a legislatura, ter algunha certeza
respecto ás debedas que a empresa mantén co Concello polo pago do canon e a situación do contrato. O tema de saneamento pois é unha aposta que fixemos desde o principio da legislatura, propuxemos dous grandes acordos, un referido ao saneamento e outro contra a loita contra a exclusión e a pobreza. Non recibimos resposta de ningún grupo, pero sí creemos que se fixo algún avance no tema de saneamento, en parte pois polas propostas que presentamos desde o noso grupo. Nos apostamos por sanear as zonas máis afectadas por verquidos e contaminación, a Praia da Virxe do Camiño, zona de Marisqueo, a do Río Valdisería e a Praia da Roxa. Tamén temos que mencionar os problemas que houve durante toda a legislatura ca recollida do lixo, que non foron problemas exclusivos de Muros e probablemente pois darían para un monográfico, pero o certo é que a xestión que a señora Alfonso fixo como presidenta de Santidade pois foi manifestamente mellorable. Non se fixo absolutamente ningún tipo de mantemento de limpeza de contenedores, nadie sabía cando iban a recoller o lixo e cando non, aparecían os camións ou non aparecían, a veces quedaban días e días acumulados. Tamén nos parece que hai que facer mención neste apartado do que é o acceso a tecnoloxías da información e da comunicación, que foi un tema prácticamente presente en todos os plenos desta legislatura a través de preguntas e rogos do noso grupo e do grupo do BNG, tamén é verdad. Hai que garantir o acceso ao sinal de televisión e internet a todos os veciños do Concello. Non pode ser que unha empresa de telefonía calquera consiga colocar unha antena e o Concello non é capaz de poñer unha para a televisión. En canto ás infraestructuras viarias, podemos falar, pois, efectivamente, da falta de aparcamento, que é un problema crónico que hai que dar solución. Chámanos a atención que a señora alcaldesa faga mención do Paseo de Esteiro e da Praza do Cristo de Tal, posto que tanto unha como outra foron iniciativas deste grupo. Se lle parece, deixámola aquí, porque xa completou os seus primeiros 2 minutos. Agora, se os parece, imos facer unha rolda de 1 minuto e medio para seguir abordando todas estas cuestións que xa se foron poñendo sobre a mesa, pero tamén querixer introducir a cuestión do urbanismo, porque sí que é certo que é un asunto crucial para o desenvolvemento de calquera localidade, e moito máis nunha localidade da beleza paisaxística de Muros, non? Entón, pois, quixera tamén introducir esta cuestión, ainda que tamén poden facer alusión, se queren, a todo comentado polas candidatas na primeira rolda. Ten vostede a palabra. Bueno, pois, efectivamente, a señora alcaldesa di que fixeron moito entre os tres e a verdade é que non fixeron nada. A nosa sorpresa, e creo que a de todos os muradáns, foi cando se tirou a piscina e dixo que iba a gobernar ela sola. Más que gobernar, desgobernou. Dixo que fixo moitas cousas, pero isto é o concello que nos encontramos. Encontrámonos un concello sin limpar, con infraestructuras todas rotas, o mobiliario todo desfeito, os parques infantiles sin mantemento, a xente de Muros que se cansa de pedir unha vez e outra vez que lle van a arreglar o campo de fútbol de Eleuterio Balallo. Prácticamente non se pode xogar en ese campo de fútbol e o seu concelleiro de deportes non se lle ocurre outra cosa máis que decir que vai denunciar o campo de fútbol. Bueno, cousas que non teñen nin pés ni cabeza. Pero nós queremos falar efectivamente do urbanismo, porque nós fomos quen de poñer en funcionamento no Concello de Muros unha oficina urbanística con 2 asesores que tantas pupas lle fan a señora alcaldesa. Pois eses 2 asesores e esa oficina urbanística que formamos no Concello de Muros formando os funcionarios dounos para facer un montón de cousas, modificar a línea de costas, importantísimo para o Concello de Muros, un concello tan limítrofe. E ademais hai un problema importantísimo, porque cando gobernaba a señora, bueno, mentras la expulsaron, porque sabedes que na legislatura anterior o señor Domingos Dosil tuvo que expulsar por traidora o seu grupo, e mentras non a expulsaron, pois entre o Partido Popular e o BNG, que sabedes como un pacto entre o Partido Popular e o BNG, aprobaron o PEXON. O PEXON é o documento máis importante que temos no Concello de Muros, un documento que había que tratar con moito mimo e con moito cariño, da mesma maneira que hai que tratar desa maneira o plan especial do casco histórico, que sabedes que en Muros temos un casco histórico moi ben conservado. E que se fixo? Pasouse por encima, ese pexón é un pexón que non cumpre as expectativas dos veciños de ninguna maneira, e entonces é o momento de recuperar ese pexón. E, perdona, só un segundo para acabar. Temos ocasión de seguir falando, así que damos a palabra á candidata de Compromiso. Bueno, parece mentira que si o PEXON ten tantísima falta de modificar, que conste que eu considero que sí, que ten falta de modificar, non fixera absolutamente nada por modificarlo nos 4 anos nos que a señora González foi alcaldesa. Non o sabe, claro.
Bueno, se interrompe... Xa saben que isto é un debate, podense interrumpir, dixeno antes de iniciar a grabación, podense interrumpir na medida en que se respeten, como decía, un pequeno comentario, como fixo a señora González, non pasa nada, porque é un debate, insisto, non son 4 entrevistas paralelas, e feita esta aclaración, que, bueno, pois me refiro a vostedes as 4, pode continuar. Moi ben, pois tomamos nota entón, a ver se sabemos interrumpir con educación entón, moi ben. Nada, decía que efectivamente o pexón hai que modificalo, está causando problemas en algunhas zonas e hai que desarrollalo porque hai importantes partes que non se puideron desarrollar, non? Di a señora alcaldesa, a señora Caridad González, que non fixemos nada durante os 4 anos, bueno, está aí para ver o que se fixo. Insisto, empezamos resolvendo problemas que atopamos cando chegamos ali, como, por exemplo, ese complicado arranxo do tellado da piscina, que atopamos nada menos que unha empresa que levaba traballos executados, gastando cartos e traballos executados coa permisividade ou co consentimento do Concello, fora de proxecto, dependente dunha subvención de 93.000 euros da Diputación, que se corría o risco de perder eses cartos e ter que pagarlle á empresa para que quedara o tellado mal por enriba. Fixemos moitísimo durante todos estes 4 anos, a pesar do que diga a señora González, non? De que hai falta de mantemento, efectivamente nestes 4 anos o noso maior problema foi o mantemento, a limpeza dos camiños, sobre todo dos camiños, e o mantemento das vías, é verdad. Estivemos durante os 4 anos limitados por problemas de persoal, agora mesmo na Brigada de Obras hai moi pouquiño persoal porque hai varias persoas de baixa, hai moitas limitacións legais para contratar persoal, hai limitacións legais para gastar, hai que cumprir unha regla de gasto que di que non se pode gastar máis que o ano anterior, senón iso ten consecuencias para o Concello. A pesar de todo iso, reducimos a débeda, conseguimos sanear a economía do Concello, conseguimos facer obras e conseguimos, sobre todo, que a xente poida ir ao Concello con tranquilidade, sin medo de con quen se atopa ali. Venega. Bueno, antes de nada, sin facer nada, calquera reduza a débeda do Concello. É verdad que foi a menos, pero ou os veciños estamos cegos ou pouco se fixo durante este mandato. Digolles que falaremos no segundo bloque para, se queren, non perder o tempo con estas cuestións que teremos despois ocasión de tratalas en profundidade. En canto a urbanismo e infraestructuras, é certo que durante o goberno do BNG se aprobou un pexón, é certo que ten moitos erros que hai que corrixir, pero non só no casco, tamén en todas as parroquias, porque Muros compoñen a 7 ou 8 parroquias. Ninguén falou só do casco. Eu digo porque moitas veces a maior parte dos programas van dirixidos a Muros Vila e hai 7 parroquias en todo o Concello as que hai que mimar como a principal. Ninguén falou só do casco, de feito ali hai un plan especial do casco histórico. Sí, o coñecemos de sobra. Pode continuar, si quere. Aparte deso, en canto ao saneamento que se dicía, queda moito por facer. En canto ás obras que se levaron feitas durante esta legislatura, das que moitas veces se presume, foron obras moitas veces coa posición da veciñanza, como pasou coas aceras de baño e como pasa coas aceras que se están facendo en Esteiro, das que se presentaron as firmas dos veciños para que se modificase o proxecto, porque os que vivimos as consecuencias desa obra sabemos que non foi un bo proxecto, aparte de que se eliminaron prazas de aparcamento que había ali, tendo en conta os problemas que temos de aparcamento no Concello, non están ben feitas, os desagües non funcionan ben, cada vez que chove inúndase toda a zona. Pareceme a min que como mínimo non é ningunha obra da que presumir. Moi ben, damos a palabra á candidata do Partido Popular, cando queira. Moitas gracias. Pois, efectivamente, en urbanismo hai un pexón que afecta a todo o Concello, que hai que actualizar, evidentemente, aparte que xa ten os seus anos e hai bastante normativa nova que lle afecta. O casco histórico ten un plan especial dentro do que separado, que non lle afecta tanto o pexón, que tamén haberá que actualizar, sobre todo agora pois que hai unha nova lei de rehabilitación en vigor. De todas formas, a nós gustaríanos incidir un pouquiño tamén pois no que poderían ser as solucións para os problemas que comentamos antes. O tema da auga potable, que nos parece importantísimo, agora mesmo estáse prestando o servicio precario e creemos que hai que tratar coa empresa concesionaria de buscar unha solución para continuar con este tema, porque se nos quedamos sin auga, pois é importante. Nós, por exemplo, pedimos no último post que se fixera unha conexión
a rede de auga potable para o lugar de Arriba en Serres, recentemente neste último. En canto ao que comentaba o BNG de que nos lavamos as mans, bueno, é unha cuestión que levan dicindo durante toda a legislatura, pero certo é que eles estiveron en moitísimas cuestións, pois, por exemplo, nunha desa obra das que fala, da Ribeira de Maio, que se aprobou cos votos do Partido Popular. En canto ao saneamento, efectivamente, hai un tema que hai que afrontar, creemos que con bastante urxencia, que é o tema da parroquia da Velleira, que é zona marisqueira, e necesita un plan específico de resaneamento para esa parroquia exclusivamente, posto que quedou aí no medio. Tamén nos gustaría facer aquí un comentario acerca de unha cuestión que foi responsabilidade do goberno socialista e foi a dos contedores soterrados, que se invertiu pois un montón de diñeiro, un investimento moi importante que se fixo nos do goberno socialista, pero que foron incapaces de poñer en funcionamento pois pola falta de previsión e de xestión. O seu funcionamento probablemente sexa xa inviable. En canto a outra cuestión que nos gustaría falar, pois sería sobre os investimentos que fai Portos, que creemos que tamén é importante. Gracias. Bueno, pois nada, quedanos tan só 4 minutos antes de marchar a publicidade, así que vamos facer unha rolda rápida, por dicilo de algún xeito, 1 minuto por cada unha das formacións para aclarar algunhas das cuestións que se cadra quedaron no tinteiro. Cando queira. Con respecto ao plan que apunta, que pasou moi ben de puntillas a representante do Partido Popular, do plan de rehabilitación, olvídaselle decir, e anunciámoslo aquí, que o Partido Socialista imos interpoñer un recurso de anticonstitucionalidade contra esa lei, porque Muros é un sitio que vai ser moi perjudicado por esa lei, porque non se lle ocurre ao Partido Popular, máis que outra cousa que decir que as casas que non se rehabilitan que as van expropiar. Pasou vostede de puntillas por aí, pero é moi complicado. Co cal, o que deberían facer era dotarnos de medios e dotar a xente de subvencións, para a idea, pero fixeste dela mal, como sempre, e casi sempre lle toca a Muros, non sei por qué, pero sempre nos toca a parte do que lle pasa ao Partido Popular. E con respecto aos contenedores soterrados, tamén quero decir algo, que claro, 20 segundos. 20 segundos, solamente decir que onte acaba de publicar unha sentencia donde condenan a Mancomunidade do Barranza a que lle pague a empresa a posta en funcionamento dos contenedores soterrados. Compromiso. Hombre, está ben que o diga, porque vostede nos preguntou en pleno varias veces por que non poñíamos a funcionar os contenedores soterrados que vostede o colocou e que tivo un ano e pico sen poñer a funcionar e que sabía que era un problema poñelos a funcionar. Os contenedores soterrados acabaron de colocar cando vostede entrou a gobernar. Eso é mentira e vostede o sabe e todo o mundo que teña un pouco de memoria o sabe. Entón está ben que comente o dos contenedores soterrados e con respecto aos asesores que vostede comentaba da Oficina de Urbanismo, bueno, se tan bo traballo fixeran formando a xente do Departamento de Urbanismo, o persoal do Departamento de Urbanismo sigue ali, entón o problema non era o persoal, o problema eran os asesores que se levaban nada menos que, como vostede sabe, 150.000 euros ao ano se levaban. E de feito chegou a habilitar unha partida de 77.000 euros nos presupostos. Para iso, que tal? Con respecto á recollida do lixo, que decía que fixemos unha xestión nefasta, aquí a señora Monteagudo, que fixéramos unha xestión nefasta durante o ano que tiven a presidencia da Mancomunidade do Lixo. Home, se o problema fora a presidencia da Mancomunidade, non debería haber problema, porque antes de min houve presidencia do Partido Popular e agora hai presidencia do Partido Popular. E os problemas seguen igual. Imos co Benega. Bueno, en canto que se ven comentando agora nesta última ronda da recollida de lixo, a verdade é que o tema mete medo tal e como está, pero non se lle pode botar a culpa nin só o Concello, nin só a Mancomunidade, porque todos sabemos que aí hai moitos intereses que están xogando dun lado e do outro, e creo que o Partido Popular non é para nada o máis indicado en botar merda en riba da Mancomunidade, perdón pola expresión, pero... Moi ben, pois damos a palabra xa por último ao Partido Popular e marchamos a publicidade. Bueno, pois en canto a ese último comentario da portavoz do BNG non me parece procedente, porque aquí estamos falando de lixo, non de merda, sería unha cuestión de saneamento. Non dixemos en ningún caso que fora culpa nin da Mancomunidade nin do Concello. Dixemos que cando a señora Alfonso foi presidenta deixou bastante que desear a xestión que fixo. É un problema que hai que afrontar entre todos os concellos e que hai que tratar con rigor e seriedade. E desde logo, que a atitude que lle vexo a vostede vai a ser moi complicado que se chegue a ningún acordo. Moitas gracias. Moi ben, pois rematada xa esta rolda, se lles parece, marchamos á publicidade e de contado, estamos de volta aquí neste Contrastes Muros. Ata agora.
Pois continuamos neste Contrastes Muros e seguimos falando de moitas máis propostas que nos teñen que contar as convidadas que viñeron a este plato de televisión esta noite. Agora imos falar de emprego, de economía e tamén dos sectores productivos. Ten a palabra a candidata de Compromiso por Galicia e voulle preguntar, xa que vostede opta a reelección, que fixo nestes últimos 4 anos para mellorar a economía local, tamén para o fomento do emprego e que ten en mente para continuar mellorando esas cuestións se recunca na alcaldía. Bueno, pois conseguimos, como comentabas ao principio, conseguimos rebaixar a débeda do Concello de Muros en prácticamente 2 millóns de euros en estes 4 anos pasados. No caso de débeda a bancos, pasamos de unha débeda de 2.100.000 euros que había en decembro de 2015 a 975.000 que había en decembro de 2018. Faltan estes últimos anos por computar, co cal se reduciu a débeda en 1.125.000 euros. E no caso de proveedores, que nos parece se cabe máis importante, reducimos a débeda nada menos que en 860.000 euros. Pasou de 1.050.000 a 190.000, son datos de decembro de 2018. Falamos de case 900.000 euros que en lugar de estar nas arcas dos proveedores, moitos deles pequenos e medianas empresas do Concello de Muros, estaban nas contas do Concello. Pero aparte de iso, pois se reduciu o período medio de paga a proveedores, que tamén é importante para a supervivencia das pequenas empresas e en canto a emprego. O que fixemos pois foi, por exemplo, a hora de solicitar un obradoiro de emprego, buscar disciplinas que realmente lle serviran ao persoal que entraba nun obradoiro de emprego a mellorar as súas opcións para ser empregado de algo, e escollemos disciplinas como, por exemplo, a axuda a domicilio, que é algo moi demandado e que hai escaseza tanto nas empresas privadas como incluso na listaxe que ten o Concello para contratar este tipo de persoal. Apostouse moito polo saneamento porque iso incide directamente no sector productivo e nas actividades productivas, porque no noso Concello hai moitos empregos que dependen directamente ou indirectamente do mar, de aí que se apostara tanto polo saneamento e que se propuxeran para o obras que eran imposible decir que non, tendo en conta que somos 3 de 13, no equipo de goberno somos 3 de 13 concelleiros. Entón, neste último por exemplo, se propuxeron obras que eliminan nada menos que 12 puntos de vertido, a ría e os bancos marisqueiros máis grandes, que son o da Virxe do Camiño e o de Esteiro en Parameán. Queda efectivamente, como se comentaba antes, a zona da Villeira que hai que empezar a traballar por aí. Imos escoitar as propostas de economía e emprego do Bloque Nacionalista Galego. Bueno, antes de nada, gustaríame apuntar que o conseguir reducir o pago a proveedores que conseguiu Compromiso por Galicia foi gracias aos recoñecementos extrajudiciais de crédito que non tería quitado adiante, de non ser polo compromiso que tomou o BNG, precisamente foron debidos a unha falta de orzamentos durante estes 4 anos. En canto ás propostas que nos levamos, tanto a nivel empresarial para conseguir que se desenvolva a industria en Muros, partimos por dotar dos servicios necesarios ao polígono industrial para axudar a que así se afinquen as empresas nel. Tamén apostamos por facer da Praza do Mercado un motor do comercio de proximidade e non botala abaixo como pretenden certas organizacións. En canto á economía productiva, nos optamos por abrir novas vías de explotación, como xa se fixo no seu día ca Orella de Mar. Queremos tamén levar a cabo un plan especial co marisqueo, porque sabemos que un sector do que comen moitas familias no noso Concello, e por iso queremos chegar a acordos ca cofradía para axudarlles en todo o que este da man do Concello, tanto para a protección dos bancos, non só co saneamento, que é unha parte, por suposto, fundamental para conseguir unha boa calidade do produto, senón tamén ca vixianza, como nos teñen xa reclamado moitas veces, dotando de carteles disuasorios as praias nas que se marisquea, que é un problema que, por desgracia, siguen tendo as mariscadoras no noso Concello, así como de darlle unhas zonas adecuadas de vixilancia, que non teñan que estar simplemente de paseos por ali, que teñan un sitio onde resguardarse, ainda que sexa os días que fai mal tempo. Vai rematando. Outro dos nosos puntos fortes é a creación do viveiro de empresas. Este era un proxecto que xa había no seu día, pero que non chegou a poñerse adiante co cambio de goberno. O viveiro de empresas consiste en dotarlle nun local, dotar as empresas de nova creación dun sitio de medios para poder comezar a súa andaina, e unha vez que xa son
digamos, autosuficientes poidan sair do viveiro e deixarlle o sitio para as que veñan. Partido Popular. Bueno, pois nos na área económica, primeiriño que entendemos que hai que facer pois é un orzamento, porque durante estes 4 anos pois non houbo forma de que se fixera. O orzamento pois é o documento que recolle a forma de executar a acción política dun goberno, co cual pois sen orzamento é difícil que se chegue a ningún obxectivo ni que se cubra ningunha expectativa. O que se fai é ir, bueno, pois collendo cousiñas e saltando de cousas en cousas. Ao longo esa falta de orzamento, pois o que ocasionou ao longo destes 4 anos foi que houbera que facer pois un montón de modificacións de crédito e un montón de recoñecementos extrajudiciais de pago a proveedores. Sei que unha das teimas que manifesta sempre Compromiso por Galicia pois é que lle poñemos pau nas rodas, que non lle deixamos pagar aos proveedores. Esta é un cuadro das cifras que se abonaron durante este ano en pago a proveedores por recoñecementos extrajudiciais de crédito, 600.000 euros, aprobause todos menos un no ano 2017, que presentaron varias veces con distintas alternativas, intentamos presionalos para que fixeran un presuposto, non foi posible, e outra da xestión económica deste goberno, aparte de pagar as cuotas dos bancos, que só é domiciliala na conta, e pagar, pois foi intentar subir as tasas e os impostos. Trouxeron a pleno unha subida para as intervencións do GES en sinistros e trouxeron tamén a pleno unha subida do imposto de circulación que non se lle deixou aprobar. Tamén unha cuestión importante que hai que señalar é a pérdida de subvencións. A falta de presentación das contas en plazo e de depósito das contas vai ocasionar a pérdida dunha importante línea de financiación, a parte das que se perderon porque non se justificaron a tempo, etc. etc. Tamén, aquí, en esta cuestión, hai que mencionar a renuncia que durante o primeiro ano fixeron de forma totalmente voluntaria ao préstamo da Diputación, un préstamo a interés cero e con 2 anos de carencia que non quixeron solicitar por puro capricho. Escoitamos a candidata do Partido Socialista, pregunto yo mesmo sobre cuestións de emprego e tamén da mellora da economía local. Bueno, pois eu creo que aos veciños e veciñas de Muros lle ten que quedar clarísimo de que esta señora, se volva a gobernar, o Concello de Muros vai intentar gobernar, porque non lle oímos de ninguna das maneiras, intentar gobernar sin orzamentos. Eu creo, e que a experiencia que temos de goberno, creo que é moi difícil ou casi imposible gobernar sin orzamentos. Efectivamente, ese foi o resultado destes 4 anos de goberno deste grupo de 3, como di ela, que non tiñan orzamentos, que non ten pensado facer uns orzamentos, non sabemos se é por incapacidade ou o motivo non o sabemos, porque ela, en máis dunha ocasión, no pleno da corporación, dixo que era culpa da oposición, pero oposición non tuvemos, e aquí hai unha representante da oposición tamén, non tuvemos oportunidade de ver ninguna proposta de orzamentos. O sea, esta señora pretende gobernar sin orzamentos, o sea, a xente de Muros xa sabe a que aterse con respecto a vostede, porque o orzamento é a pedra angular dun concello. E tanto é a pedra angular dun concello que desde a Diputación da Coruña o presidente da Diputación non daba crédito e chamábanos por teléfono e preguntaba como é posible que o único concello de Muros que este renunciando a subvencións sexa Muros. Que está facendo esa señora? Pois esa señora non pode acceder a ese tipo de subvencións porque non ten orzamento. Entón, ao non ter orzamento, isto é un ir costa abaixo continuamente. Logo, acabamos de decir aquí que reduceu a deuda. Eses son números no aire, totalmente no aire, porque esta señora, que sepamos, o Concello de Muros, por desgracia, hai máis de 50 sentencias donde ten que adaptar os soldos e pagar os soldos, sobresoldos e como se di eso, e os atrasos dos funcionarios e dos traballadores. Ten 50 sentencias perdidas cos seus intereses e as súas costas. Entón, que alguén me diga a min como se fan eses números sin saber canto é o que debe pagar. E ademais, quero puntualizar que eu preguntaba en todos os plenos, preguntaba se esas eran as últimas facturas que traía a señora. E sempre dixo que sí, cando é mentira,
é mentira. Cuestión de orzamentos, tamén a cuestión da débeda, e eu introduzo, seguindo o guión, os sectores productivos. Xa se falou agora de cuestións industriais, tamén do sector do marisqueo, vostede mesma comentaba a cuestión do marisqueo. Ten por diante 2 minutos para expoñer o seu argumento no que queira. Bueno, con respecto aos orzamentos, que é algo comentado por todas as candidatas, pareceme estupendo que o saquen a colación, porque elas saben perfectamente que houve moitísimos cambios no persoal de intervención, o cual fai moi difícil elaborar un proxecto de orzamentos. Pero, aparte de todo iso, se lles enviou aos 3 grupos da oposición un primeiro borrador de orzamentos, porque sabíamos da disposición que tiñan a que se aprobaran, é dicir, ninguna, e entón, aínda así, lle enviamos un borrador de orzamentos para que puideran aportar as súas propostas e poder facer uns orzamentos todos xuntos. Nos acusan, ademais, de falta de diálogo. Esta é a falta de diálogo que tivo Compromiso por Galicia. Empezamos por convidar os 3 grupos a formar parte da Xunta de Goberno local, non quixeron, e lles enviamos un borrador de orzamentos para que fixeran aportacións, é verdade, para que fixeran aportacións, e ningún grupo fixo ningunha aportación a ese borrador de orzamentos, o cual dá idea da voluntade que tiñan para aprobar os orzamentos. Con respecto ao PAI, é certo que houbo 2 anos que non solicitamos o PAI da Diputación, porque é un préstamo, non é unha subvención. Son cartos que o Concello ten que devolver. E nos atopamos o Concello con un plan de axuste co que aínda seguimos, e co que agora sí que se está a piques de poder sair dese plan de axuste, e os números que atopamos no Concello impedían optar a ese PAI. Hoxe en día, coa economía saneada do Concello, sí que se pode acudir a ese préstamo, sí que se pode solicitar. De feito, no último post xa se solicitou ese PAI. Non é porque a nós non nos salira da gana aceptar eses cartos, senón era porque iso era incrementar a débeda, e ademais non se podía por estar inmersos en un plan de axuste e non ter o remanente de tesorería como había que ter. A día de hoxe temos todos os indicadores económicos positivos para poder acceder a ese PAI. E con respecto ao recoñecemento extrajudicial, bueno, houve, a señora González chegou a decir en algún pleno que non facía falta aprobar o REC en pleno porque eso se podía arreglar con un orzamento novo. Parece mentira que alguén que foi 7 anos alcaldesa diga semellante barbaridade, porque un REC hai que aprobalo en pleno sí ou sí, ainda que haxa orzamentos. E se o problema foran os orzamentos, en todos os demais concellos que hai orzamento aprobado, non se aprobarían REC. E máis, en ese REC había facturas da época da señora González. Imos co BNG, xa vexo que a cuestión dos orzamentos interesa ás candidatas, pero insisto que poden falar tamén, se queren, dos sectores productivos, como por exemplo da cuestión industrial ou da cuestión do marisqueo, que de seguro interesa tamén aos veciños e veciñas de Muros. Ben, antes de nada, non poden vostedes culpar a oposición de non ter orzamentos. Era un traballo que lle correspondía a vostedes, e se non o levaron ao pleno foi porque ou non foron capaces de desenvolvelos ou non lles interesou. Deixando xa os orzamentos a un lado, por non repetirnos co mismo, nos creemos que desde o Concello hai moitísimos campos nos que se pode traballar e nos que se pode fomentar o emprego a nivel local, así como desenvolvemento, como dicíamos, da economía productiva. Unha das cousas que nos vemos máis eficientes, que xa se están vendo en outros concellos, é o traballo cooperativo. Así como comentaba xa antes na anterior intervención, o viveiro de empresas que dá pé a que traballen tamén conxuntamente unhas con outras. Outra das propostas que nos levamos é a posta en marcha de novo do Banco de Terras para poder traballar o sector agrario do noso concello, porque sí que o hai, ainda que non sexa o máis salientable, e que se pode traballar dunha forma productiva e rentable. Todos sabemos os problemas que hai cas pequenas parcelas e cos problemas de terras que nos encontramos, e unha das nosas propostas é precisamente o Banco de Terras. Así mesmo tamén creemos que é super importante a protección do noso espacio pesqueiro, sobre todo no tema da pesca de baixura, que é un tema no que o BNG sempre se mostrou en favor da súa protección e do seu desenrolo, así como fomentar o mesmo polo respetuoso que é co medio e polo afianzado que está no noso Concello. Moi ben, damos a palabra a candidata do Partido Popular, Cando queira. Moi ben, a min gustaríame facer algunha referencia ao tema do emprego. A verdade é que nesta legislatura pois a única nota positiva que houbo no tema do emprego foi a celebración por parte da Xunta de Galicia da concesión ao Concello de 2 obradoiros de emprego e a concesión de fondos europeos tamén xestionados polo Grupo de Acción Costeira para abrir algunha empresa, porque o resto pois todo foron malas noticias, o peche de Calvo,
ou de comercios, de bares e hasta de peluquerías, que xa é o colmo do colmo. Non se executaron prácticamente ninguna das partidas de formación para o emprego, ni se fixo ninguna actividade dirixida ao emprendemento ou asesoramento. Nós temos moi claro que a creación de emprego é imprescindible se non queremos un pobo que sea un parque temático e de xubilados. Eu creo que aquí o Concello ten que xogar un papel proactivo, ser dinámico, ser áxil. Unha das cuestións que nos plantexamos é adherirnos á rede de concellos emprendedores da Xunta de Galicia, que suporá rebaixas fiscais e agilidade na tramitación de licencias para aqueles negocios que se queiran instalar no noso Concello. Hai que facer unha reordenación do mercado, foi un tema moi conflictivo en toda a legislatura, houve que leválo a pleno un montón de veces, insistir. Ao final, a señora alcaldesa decidiu xestionarlo pola súa conta, prescindindo do resto da corporación e das propias asociacións, e foi un desastre total. Hai que potenciar efectivamente os nosos produtos, especialmente o do mar. Nós somos partidarios tamén da creación dun mercado artesanal e ecolóxico, creemos que aí temos un gran potencial, hai bastantes servicios de artesanía que se poderían fomentar, e un tema fundamental é a dotación de servicios ao parque empresarial. Pedímolo en varias ocasións, tamén con pouco éxito na corporación. Hai que dotalo de servicios, de recollida de lixo, de servicio de correos que non o teñen, poñer a funcionar a depuradora e tratar de abaratar o coste do solo. Cando queira. Bueno, pois nós, como dixemos ao principio, nós vimos aquí a expoñer o noso programa e as manifestacións da señora alcaldesa que van por onde van a xente de Muros. Eu creo que é moi consciente de o que fixo e de que un concello sin orzamentos non pode funcionar. Sigue cos orzamentos do ano 2015 que deixamos nós aprobados no Concello, e efectivamente os orzamentos non se poden adaptar despois de 4 anos ás novas necesidades. Volvemos a decir, volvemos a recuncar sobre o dos orzamentos, porque tamén influye sobre a creación de emprego, e influye sobre a creación de emprego porque a señora alcaldesa o único que fixo estes 4 anos foi deixar a policía local sin plazas, o sea, como non podía crear plazas, porque iso é así. O sea, se non hai un orzamento, non se poden crear plazas no Concello, non é que teña outro tipo de atrancos e que este prohibido contratar, non se poden crear plazas no Concello se non hai un orzamento. A Policía Local está desmantelada. A xente de Muros, outro día, houve unha manifestación ali ben clara no Concello da inseguridade ciudadana que hai no Concello por culpa de que non hai plazas de Policía Local. As plazas do GES, hai plazas vacantes no GES, os de obras, a cuadrilla de obras está tamén totalmente desmantelada, non porque estén de baixa, sino porque houve xente que se jubilou e ela non é quen, non pode, sin orzamento, crear esas plazas. E a nós parecenos ben todo o que sea crear empleo en Muros, pero tamén nos parece de suma importancia que fomentar o turismo. O turismo, eu creo que ahora mesmo en Muros é a estrella de Muros, e o futuro pasa polo turismo. Co cal, para que ese turismo sea de calidade e teñamos acceso non solamente a crear novos postos ou por exemplo, nos levamos no noso programa, levamos a creación dun centro de formación de hostelería, porque hai unha gran carencia de xente traballadora de hostelería. Entón necesitamos que Muros se cree ese centro de hostelería, pero o problema máis grave de Muros, eu creo que a todos os niveles é a falta de comunicación. O Partido Popular nunca mirou para Muros, nunca, mentras gobernou, para dotarnos de unha variante que nós si propuxemos cando gobernou o BNG e o Partido Socialista, e creemos que é fundamental. Bueno, a señora González xa introducía a cuestión do turismo, que é precisamente o seguinte aspecto que quero introducir no debate. A candidata á reelección, preguntarlle polo traballo feito nestes últimos 4 anos e tamén polas ideas que ten en mente se repite na alcaldía para seguir impulsando o sector turístico. Bueno, pois o sector turístico foi un dos sectores que avanzou moitísimo estes 4 anos. O número de afluencia turística aos puntos de información turística de Muros, que son os únicos que están abertos durante todo o ano na comarca, aumentaron considerablemente, tanto de persoas soltas como de excursións, coas visitas guiadas. E o que se fixo foi facilitar e promover concentracións
de distintos colectivos no noso concello, porque iso nos sirve de altavoz de cara ao resto do mundo, non? Eu quería comentar ademais que no caso dos sectores productivos o que se fixo tamén foi aproveitar todo tipo de eventos na vertente turística. Me explico. Todos os eventos deportivos, por exemplo, neste mandato se crearon moitos eventos deportivos que xa se están consolidando que non había anteriormente, como o dualón, o trialón, o trial, que non había anteriormente. A parte, non, o dualón e o trialón non a fan as asociacións e o trial tampouco. E as que fan as asociacións fannas porque as asociacións xa sabía antes e non as facía. Fannas, primeiro, porque teñen ese interés, o cual é moitísimo de agradecer, porque sin eso é imposible, pero tamén as fan porque dentro do Concello non se lle poñen trabas e se colabora con todas e cada unha das actividades que organizan as asociacións. Pero hai moitas delas, así como 6 ou 7, que non organizan as asociacións que organiza o Concello directamente e que antes non había. A todos eses eventos, tanto os deportivos como culturais, se lles dá unha vertente turística porque eso facilita que a xente de fora veña a coñecer o noso Concello e logo co boca a boca eso vai funcionando. E con respecto aos sectores productivos, ademais, eu quería resaltar que se fixo, e se quere seguir apostando por eso, por unha aposta por os produtos locais e de proximidade. Fixéronse para intentar dinamizar e mover algo a zona do casco de Muros e do mercado. No propio mercado se fixeron actividades durante estes 4 anos que non se facían, como, por exemplo, feira de produtos de proximidade locais. Tamén se colaborou e se colabora coa cofradía asiduamente en prácticamente todo, en cursos de formación para os que solicitan un local que sempre o teñen e en recoller as demandas que fan. De feito, varias das obras de saneamento foi en resposta ás demandas da cofradía. Imos co Benega, propostas en materia de turismo. En canto ao turismo, desde o Benega creemos que unha das cousas máis importantes para Muros é desestacionalizalo e non depender só do turismo de verán. É necesario que teñamos unha afluencia continua durante todo o ano. Para elo, unha das cousas que nos propoñemos é desestacionalizar a carteira cultural e a oferta que hai, pero para eso, sabendo como funciona a oferta cultural do noso Concello, que principalmente ven dada polos eventos que organizan as distintas asociacións, hai que poñer as asociacións en comunicación. Dende o Benega, unha das cousas que propoñemos é a creación dun consello cultural que poña a todas as asociacións en comunicación para que se poida organizar así unha axenda cultural que abranga todo o ano e que aparte este tamén descentralizada en Muros, que teñas eventos en todas as parroquias, non só na vila, porque teñen o mesmo dereito os veciños de Esteiro, que de Louro, que de Serres e que de Muros. Parecenos tamén moi importante introducir a Muros dentro dos circuitos turísticos para poder promocionalo e así como promocionar outras alternativas de turismo distintas ao turismo de praia, que temos unhas praias preciosas, pero Muros ten moito máis que praia. Nos propoñemos fomentar a creación de empresas de turismo de aventura que organicen rutas tipo senderismo, rutas cabalares, rutas de quad, así como actividades de escalada ou actividades acuáticas, pero que se poidan descentralizar do verán, que aparte deses 3 meses, que si temos 3, temos sorte, se poidan levar a cabo durante todo o ano. Imos co Partido Popular. Bueno, para nós o turismo constitúe, como non podía ser de outra maneira, un recurso económico moi importante, tanto o turismo de praias como cultural. Tamén nos interesa a cuestión de desestacionalizarlo, debe ser unha prioridade. Consideramos que a combinación de distinto tipo de actividades físico-deportivas, náuticas e de naturaleza podía crearse unha actividade para ofrecer actividades todo o ano, pero hai 2 elementos que consideramos moi importantes e que aquí non se mencionaron, que son o recoñecemento do Camiño de Santiago pola vía marítima e a náutica recreativa. Muros é o primeiro porto en canto a tránsitos, gracias ao porto e o investimento que se fixo desde a Xunta de Galicia, cando precisamente gobernaba o PP co Benega no Concello de Muros. Creemos que iso é un potencial moi importante para o noso Concello. Hai que continuar cas melloras no porto. Aí hai un oco importante porque cada vez son máis os viaxeiros de barco que paran no noso Concello. Hai que ofrecerlle servicios, hai que potencialo e hai que ter en cuenta unha cuestión,
que é que non podemos ofrecer un destino turístico onde non hai onde deixar un coche, onde as rutas están absolutamente abandonadas e deixadas na man de Nuestro Señor, porque, bueno, hai que ver como está, por exemplo, pois a zona da Lagoa de Louro, que recentemente fomos por ali, e aquelo pois é unha pena, absolutamente abandonado e destrozado, unha ruta magnífica que podería haber ali, pois está totalmente deixada da man de Deus, como en esa, como en outras moitas cuestións, como pois as petroglifos ou outros temas culturais que poderían ser moi interesantes para o Concello e que están prácticamente abandonados. Tamén nos gustaría señalar que hai máis de 50 anos que non se pechaba o Bar San Francisco Louro, que é do Concello e que aí sigue. Gracias. Bueno, pois nós queremos empezar falando de turismo, volvemos a retomar que hai que mellorar os accesos ao Concello. Hai que conseguir que esa variante se faga. De feito, nós sabemos que existe un proxecto dunha persoa de Muros, entonces o que temos que facer entre todos é conseguir que ese proxecto se leve a cabo e que Muros teña unha variante para que sea moito máis asequible, moito máis fácil chegar a Muros. Eu aposto, nós dos do Partido Socialista apostamos pola hostelería muradana. Está claro que ahora mismo é un hándicap moi importante defender os hosteleiros e non crearlle trabas e meterse con eles, como fixo a señora alcaldesa en agosto, que lle quería retirar as terrazas. Entonces, nós, na oficina urbanística que tuvemos, que deixamos creada no Concello de Muros, hai un plan de terrazas listo e aprobado polo Pleno. Os hosteleiros, por activa e por pasiva, están pedindo todos os días que se pongan en funcionamento ese plan de terrazas e a señora alcaldesa non solamente non o pon en funcionamento, sino que lle pon todas as trabas do mundo. Apoiar os emprendedores, fundamental, apoiar os emprendedores. Tuvemos a sorte de que en Muros se creou unha empresa con todas as trabas do Concello, que nin lle botou un asfalto o camiño para poder chegar a él, e tuvemos a sorte que se creou unha depuradora de moluscos que está dando emprego a moita xente, e nós creemos que esa xente hai que apoiala, hai que ofrecerlle desde o Concello todas as facilidades posibles e non poñerlle trabas. Logo tamén quero deixar claro aquí que cando marchamos do Concello había unha bandeira azul, había máis de unha bandeira azul. Esta señora perdeu a bandeira azul por falta de mantemento nas playas. E logo, como ben apuntaba a representante do BNG, había que desestacionalizar o turismo e nós íbamos todos os anos a Fitur e de ali traíamos un montón de contratos feitos cas tour operadoras, que é o resultado de que agora visiten Muros, e esta señora deixou de visitar Fitur tamén. Bueno, o tempo pasa voando, se les parece, imos facer a derradeira rolda deste bloque de intervencións falando da situación das contas municipais, unha cuestión que xa se tratou en diferentes roldas deste bloque temático, pero se les parece facemos unha última pincelada a esta cuestión e descansamos un chisco, e tamén introduzo a cuestión dos impostos, que hai que facer con eles, as súas ideas en canto á cuestión dos impostos na localidade. Un minuto para compromiso. Bueno, permíteme que, antes de nada, vou cos contas porque creo que non vale a pena. Bueno, cas contas eu xa comentei o que había, vale, reducimos a débeda, como decía antes, en case 2 millóns de euros, a pesar do que diga a señora González, iso é así, é unha realidade. Os proveedores non teñen as deudas que tiña o Concello cos proveedores do Concello de Muros agora son pequenísimas e ridículas en comparación cas que había pequenas empresas, según nos contaban, que tiñan deudas moitísimos meses pois de 10 ou 15.000 euros, agora iso é totalmente inexistente. Os proveedores cobran, a pesar das trabas que tivemos no pleno, comentaba antes a señora Monteagudo que levamos un REC a pleno, é verdade, levámoslo 5 veces e logo levamos a estimación dun recurso que puso un dos proveedores ante a negativa a aprobar ese recoñecemento, que non é máis que a aprobación das facturas, que non é máis que a aprobación das facturas realmente comprobadas e que se estaban os servicios feitos. Venga. En canto á economía, antes de nada, o primeiro, hai que presentar uns orzamentos, porque senón
podemos nos esquecer que si de reducir débeda nin nada, porque unha cousa leva a outra, non se pode levar adiante o Concello nas condicións necesarias sin uns orzamentos aprobados que contemplen todo, tanto a amortización da débeda, que evidentemente hai na que facer, porque hai unha débeda que hai que pagar, pero non se pode dedicar todo o investimento do Concello simplemente a amortizar débeda. Sin uns orzamentos en condicións non se poden nin pagar traballadores, nin xerar emprego, nin potenciar nada. Agardo no próximo mandato ter persoal suficiente e unha oposición que o permita. Os traballadores cobraron todos, Partido non houve Popular. ningún que non cobrara. Imos co Partido Popular. Eu quería facer mención aquí a un tema que foi bastante estuvo presente ao longo de toda a legislatura e foi o tema da baixada do IBI. Despois de todos os problemas que a señora Alfonso tuvo para poder debater sobre o IBI ca señora González como alcaldesa, resulta que presentan unha proposta de baixada do IBI, nos presentamos unha, eles presentaron outra posterior e resulta que vai por Dios. Non se podía tramitar porque non estaba en plazo. Despois tuvemos que levar 4 veces a baixada do IBI a pleno para conseguir que se baixara un punto. 4 veces. Pedimos en varias ocasións, polo menos 2, que se aplicasen bonificacións na cota do IBI a determinadas empresas, a determinados colectivos. Non foi posible porque non houbo maneira de que o equipo de goberno fose capaz de levar a cabo esa baixada que, por certo, se aprobou en pleno, como tantas outras cousas que non fixeron. Imos co PSDG e marchamos. Bueno, pois efectivamente, señora Alfonso, fan falta presupostos no Concello de Muros. En calquer concello fan falta presupostos e non vale a teoría de hai moitos concellos que non teñen presuposto e que fixeron o que fixeron. A nós, en realidad, o que pasa en outros concellos non nos importa moito. Importanos o que pasa no noso concello. E acabamos de puntualizar ahora mismo e decirlle que desmantelou a Policía Local, desmantelou a cuadrilla de obras, está todo sin mantemento, non temos acceso ás subvencións por culpa de que non hai orzamento, señor Alfonso. Por culpa deso. Entonces, se quer decir que vai crear emprego, que vai facer mil maravillas, que acaba de decir aquí ahora mismo, que non é certo a maior parte das cousas que dixo, porque a xente de Muros así o sabe. E con respecto aos orzamentos, volvemos a recuncar un segundo nos orzamentos, eses números que dan non son reais, porque non poden ser reais cando ela non contabilizou as máis de 50 sentencias que ten condenatorias para pagarlle a xente os traballadores que lles debe atrasos e costas e un montón de cousas. Non son reais. Son reais e podense consultar en páxinas oficiais. E esas 50 demandas é simplemente o recoñecemento do carácter de persoal indefinido que vostede deixou no Concello durante moitos anos. Efectivamente, porque agora teñen a confianza e a tranquilidade de poder reclamar o que é seu, a súa condición de persoal indefinido, do persoal que vostede deixou ali que era indefinido. Esperemos que as multas coercitivas, e os datos económicos se poden consultar nas páxinas oficiais do Ministerio. E non do peto do Concello. Aclarada esta cuestión, facemos unha mínima pausa para a publicidade e de contado máis Contrastes Muros. Pois seguimos neste Contrastes Muros nesta noite de luns aquí en Canal Rías Baixas e agora imos facer nesta parte final do programa un repaso por diferentes asuntos que de seguro interesan moito os veciños e as veciñas do Concello de Muros. Se lles parece, as convidadas falamos de políticas sociais, de demografía e tamén de atención ao rural, entre outras moitas cuestións. Ten a palabra a candidata do BNG e xa que as 4 candidatas son mulleres, quixen tamén introducir neste bloque temático a cuestión de igualdade, que tamén podemos introducir na cuestión das políticas de benestar e nas políticas sociais. E vou preguntar a candidata do BNG por esa cuestión. Que ideas ten na súa mente para fomentar a igualdade entre homes e mulleres na localidade? Bueno, no noso caso, a igualdade transversal en todo o programa. Entendemos que unha organización que se fai chamar feminista debe ser feminista en todos os pasos que dá, pero como medidas concretas sí que levamos varias. Unha delas é traballar nun protocolo para a erradicación da violencia de xénero que abranga todos os ámbitos, que contemple persoal formado para a atención das víctimas, que evite o contacto de víctima e agresor o maior tempo posible, así como evitar que sexa a víctima quen teña que pasar polas comisarías unha vez ten que facer declaracións e mover
esas declaracións, xa que temos unhas oficinas do CIM, as oficinas do CIM. Tamén creemos moi importante volver a poñer en funcionamento a casa de acollida que xa había, así como creemos que hai que realizar a través do CIM campañas formativas, incluso clases de autodefensa, de defensa persoal. Tamén creemos neste punto moi importante traballar no desenvolvemento de políticas en contra do acoso que sufre, sobre todo en idades máis novas, o colectivo LGTBI, porque, por desgracia, a día de hoxe sigue sin dárselle a visibilidade que merecen, sigue sendo para a xente que forma parte deste colectivo sigue se atopando todos os días con moitas trabas. Moi ben, pois damos a palabra, candidata do Partido Popular. Pois eu, a verdade que, cando aos medios de comunicación, pois vos sorprendedes de que seamos 4 as mulleres candidatas, eso quere decir que eso non está tan asumido nin pola sociedade, a igualdade non está tan asumida. A min, a verdade, é que como muradana, pois me resulta, síntome orgullosa de que sexamos 4 as mulleres que nos presentamos no noso concello. Eu creo que en Muros a presencia da muller e a participación da muller na vida non é algo excepcional, pois nós temos de todo, abogadas, procuradoras, tendeiras, músicas, costureiras, farmacéuticas, maestras, arquitectas. Creo que en ese sentido pois hai xente que ocupa cargos de responsabilidade no concello, na cofradía, nos centros de enseñanza, en organizacións, en colectivos. Eu penso que aí podemos decir, e con orgullo digo, que as mulleres muradanas pois somos mulleres valentes, decididas e mulleres do noso tempo. En canto ao plan de igualdade, pois en Muros xa existe un plan de igualdade, outra cousa é que pase do papel á realidade. Tamén nesta legislatura se constituíu a Mesa Interinstitucional contra a Violencia de Xénero. Todos os pasos que se dean nese camiño cara a igualdade real e efectiva pois son importantes. Creo que é un traballo colectivo que hai que facer entre todos, onde o ámbito educativo pois é unha cuestión moi importante, pero no que afecta ao propio Concello e onde o propio Concello pode actuar, pois que, por exemplo, na elaboración da RPT, da Relación de Postos de Traballo do Concello, nos orzamentos, nas bases de execución, creo que é necesario incorporar aí unha perspectiva de xénero. A formación, a colaboración con colexios e con entidades, as campañas de difusión de actividades teñen que ser elementos fundamentales cara a conseguir unha igualdade real e efectiva. Imos co PSDG. Bueno, está claro que desde o PSDG somos os máximos defensores da igualdade e, por certo, esa casa de acollida que fixemos en Muros, que fixemos o goberno do Partido Socialista e o goberno de Compromiso por Galicia, que tanto ven a contar aquí que fixo, non foi nin capaz de poñer en funcionamento, e nos creemos que era unha demanda importantísima para as mulleres de Muros. A igualdade pasa, sin ninguna dúbida, pola conciliación. Non hai outra forma de ser máis iguales. Hai que poñer en marcha un plan de conciliación. Por eso nos levamos como de forma moi prioritaria e seguramente no primeiro, no segundo mes de mandato, se gobernamos, vamos a poñer a funcionar unha guardería municipal, porque as mulleres teñen que ter tempo para realizar as súas tarefas, para dedicarse aos seus traballos, e é fundamental que teñamos onde meter os nosos pequenos e tamén onde nos cuiden os nosos maiores. Por iso digo que a igualdade nas mulleres pasa basicamente polas políticas de conciliación. Compromiso. Bueno, nos pola nosa banda, o que nos gustaría sería seguir coa liña destes 4 anos, donde se intensificou o traballo a prol da igualdade. Nos apuntamos a todas aquelas iniciativas que peleaban neste senso, como comentaba a señora Monteagudo, creamos a Mesa Interinstitucional contra a Violencia de Xénero, tamén nos apuntamos á campaña Muros en Negro, a nos non sei igual de que tipo de ideoloxía, porque hai que nos encaixa aí, veña sempre que nos parece interesante e que nos pareza positivo nesta loita. Pero fixemos especial fincapé en este mandato no traballo
coa poboación de menor idade, incluso entre os máis pequeniños da escola infantil ou das escolas infantís e dos pequenos dos colexios. Fixemos actividades tan novedosas como o primeiro libro dos Bolechas, que falaba de igualdade, que foi un xeito, creo que, moi bo de introducir en moitas familias o tema da igualdade que de outra maneira é casi imposible de introducir. Fixemos actividades de autodefensa e fixemos actividades de concienciación en distintos sectores da poboación. O tema da conciliación é clave para a igualdade, pero a conciliación debe ser non para as mulleres, debe ser para as familias, porque iso lle dá liberdade ás mulleres para ser iguais cos homes. Eu creo que a conciliación non é só unha cousa de mulleres, é cousa das familias, e aí hai que, ademais da escola infantil, que hai que, ou un pai que hai que poñer en marcha canto antes, hai que facer actividades de conciliación durante todo o ano, pero tamén nas épocas nas que non son período escolar, non lectivas. Moi ben, pois falamos agora, se os parece, de máis asuntos relacionados co benestar dos veciños e das veciñas de Muros. Devolvo a palabra á candidata do BNG e sobre estas cuestións de materia social, que precisa o Concello? Ben, en canto a servicios sociais, como xa ben se dixo, unha das cousas fundamentais que precisa agora mesmo o Concello é unha residencia xeriátrica, porque agora mesmo non hai ese servicio no Concello, e por desgracia son moitos os nosos maiores que sí que precisan atención domiciliaria todos os días, e senón unha residencia dentro do Concello non hai o persoal suficiente para darlle atención a toda a xente que o precisa, e non todas as economías se poden permitir pagarlle a unha persoa para que, inda que sea axudarlle cos servicios máis básicos do fogar. Creemos que a atención no fogar é un punto que hai que reforzar e que hai que meter máis persoal, aínda que non se poida aumentar o gasto en persoal é algo indispensable. Non podemos deixar que unha persoa este pendiente de que quede un traballador libre para que lle den a él o servicio deso. Aparte de eso, o que se comentaba en canto a transparencia e demais, creemos tamén moi importante a elaboración da RPT do Concello para poder regular ben o gasto do persoal. Aí entraría tamén o persoal auxiliar do fogar. Partido Popular? Bueno, para nós, este bloque de políticas sociais, de demografía, é moi importante, porque as persoas, os veciños, son o eixo do noso traballo e son o que máis nos importa. Por iso, no noso programa Familia, atención á diversidade, traballar contra a exclusión, atención a maiores, traballar pola igualdade, a infancia e a xuventude, cultura e deporte, saúde e consumo, son cuestións nas que levamos propostas moi concretas. Non só falamos da necesidade de poñer en marcha un servicio de gardería ou de escola infantil, sino que tamén temos previsto crear un banco de horas para a atención de nenos e dependentes. Outro tema no que imos traballar será na reducción de cargas fiscais para familias. Queremos que o noso sexa un concello accesible, que haxa deporte inclusivo, que se programen, que colabore cas entidades que prestan estes programas de respiro familiar, onde un fin de semana a xente se pode ir e deixar as persoas que ten o cargo con acompañantes. Creemos que é moi importante, e dada a actual situación do que falábamos antes de inseguridade, de problemas de seguridade e de consumo de drogas no entorno mesmo do Concello, poñer en marcha programas de prevención de adiccións, de drogodependencia e de ludopatía. Hai entidades que xa tratan esas adiccións, pero hai que poñer en marcha programas de prevención. Neste marco, nós tamén queríamos poñer en marcha, e témolo bastante xa diseñado, bastante avanzado, un bono de transporte para maiores e para xóvenes, e a creación dun espacio xuvenil de ocio. Non pode ser que os rapaces estén todo o día na rúa sin ter onde meterse. O que falábamos tamén, falámoslo xa en moitas ocasións, da necesidade de crear unha axenda cultural e deportiva onde se podan ver, reflexar todos os eventos que se realizan no Concello para que non se pisen uns con outros, da cesión de uso de instalacións do Concello para asociacións, da mellora das instalacións deportivas, que tamén entendemos que entraría en este ámbito,
sinaladamente pois o campo de fútbol Arturo Balayo, que pedimos en varias ocasións, de coordinar actividades entre a NASMU e a ESMU, programas de hábitos saludables, etc. PSDG. Bueno, pois nós estamos un pouco pasmaos da manifestación da portavoz do Partido Popular, porque o papel todo aguanta, e hasta aguanta esas manifestacións, sabendo de que en Muros temos un centro de maiores, un centro para a terceira idade, que creamos cando gobernaba o Partido Socialista, e tamén temos un centro, unha guardería infantil en Esteiro, que tamén a creamos nosotros, e efectivamente, e vostede, que a Xunta do Partido Popular, son quen de deixar consentir de que os nosos maiores vayan a Lugo ou vayan a Ourense, porque a normativa que aprobou a Xunta de Galicia é que o Concello de Muros o único que fai é pagar os gastos, nada máis. Dispós prioridade ninguna, solamente paga os gastos, tanto da guardería como do centro de día. Eso hai que arreglalo, porque van a Lugo e a Ourense, sí, moita xente de Muros, sí. Non son capaces, non hai plazas, e entonces está chea de xente de Cee, de xente de Carnota, de xente dos concellos limítrofes, cando desde o Concello de Muros non se fixo nada para mellorar eso. Non é a primeira guardería que vamos a crear, non é o primeiro geriátrico, Muros si sería, pero o primer sitio de apoio aos maiores que vamos a crear, e vamos conseguir que funcione. Non podemos consentir que se enchan as plazas de forma arbitraria, como está facendo a Xunta de Galicia, e o único que fai de poñerse en contacto co Concello, e creo que non me equivoco, é para pasar as facturas de pagar a luz e o mantemento. Pois escoitamos as propostas de compromiso, cando queira. Bueno, vamos a ver, no centro de día hai prazas libres vacantes, no centro de día, na escola infantil non, pero no centro de día sí. Hai unhas cuantas. Bueno, en estos 4 anos incrementouse o gasto na área de servicios sociais. As horas de axuda a domicilio dende o 2015 ata agora incrementáronse en máis de 7.500 horas, as horas de axuda a domicilio, co conseguinte incremento de persoal dedicado a isto, e incluso tivemos que recurrir á prestación de unha empresa externa para que completara, porque efectivamente as limitacións legais nos impiden ampliar máis o persoal que está atendendo a esta atención. Máis de 7.500 horas se incrementaron desde 2015 ao 2018, son datos que se poden comprobar documentalmente, igual que os económicos de antes. Pero ademais de eso, en este mandato, apelando á solidariedade, se fixo a contribución que lle corresponde polas persoas usuarias que hai, a contribución económica, o stand de Noia, e se fixo un convenio coa Asociación Misela para o transporte adaptado, para algún persoal o transporte adaptado, algo que non había. Nos adherimos a fondo. En Muros hai transporte adaptado, pero non era suficiente. Bueno, vamos a deixar que o criou vostede. Vostede tuvo 3 meses a Disbismur sin transporte adaptado. Adherirse ao Concello de Muros ao Fondo de Cooperación, e así como a colaboración continua con a Disbismur e con todas aquelas entidades que o solicitan de carácter social. En canto a instalacións para asociacións, en este mandato eu non contei cantas, pero hai varias asociacións que están facendo uso para as súas reunións e actividades de instalacións municipais. Algunhas delas que levaban moito tempo solicitando un espacio onde reunirse e participar. A Disimiela ten o mesmo espacio que tiña cando nos chegamos, no Colexio de Louro, instalacións do Colexio de Louro. Tuvo que ir fora de Muros. Bueno, pois agora que a candidata de Compromiso por Galicia introducía a cuestión da participación de certas asociacións e demais, pois imos introducirnos tamén a cuestión da participación da veciñanza nas cuestións políticas que acontecen dentro da Casa do Concello de Muros. Pregunto a candidata do Bloque Nacionalista Galego sobre esa cuestión, sobre a cuestión do fomento da participación, pero tamén inclúo tamén a cuestión da transparencia. Como facer que o Concello sexa máis transparente? Ben, do BNG creemos que o Concello ten que ser un Concello aberto, onde calquer veciño poida acceder ca maior brevidade posible a toda a información que haxa, así como saber como vai funcionando o noso Concello, poder participar. Creemos que é moi importante sacar as oficinas da Casa do Concello cara fora, non físicamente, entendámonos,
pero si facer accesible a xente. Unha das cousas que propoñemos é deslocalizar tamén o Concello, poder poñer servicio un día a semana ou un día cada 2 semanas, cando así sexa posible, tanto en Esteiro como en Louro, para poder evitar o desplazamento da veciñanza cara a Muros, que non sempre é doado, así como facilitar os trámites todos por vía telemática e poñer a disposición da veciñanza a axenda dos membros do Concello para saber cando poden ou non toparse cos membros do órgano de goberno. Pois damos a palabra á candidata do PP. Moi ben, pois en canto a... Quería facer unha pequena puntualización polo tema do servicio de axuda a domicilio. Efectivamente se incrementou, pero hai 10.000 horas sin utilizar e hai 67 persoas pendentes de atender no Concello. A nós, en canto a participación e a transparencia, pois bueno, non nos parece nin de lonxe suficiente con emitir os plenos en YouTube e usar as redes sociais para dar cumprimento a ese compromiso de participación dos veciños na vida municipal. Hai órganos creados no Concello, como o Consello Escolar Municipal, como o Consello Veciñal, como a Mesa Local de Comercio, aos que se deixou absolutamente de lado nesta legislatura. O fácil é facer comentarios nas redes e que a xente desbarre ali o que quira, ou na súa casa vendo o vídeo do pleno pola tele ou no ordenador, pero iso non é ser transparente ni ser participativo. Desde o noso punto de vista, tuvemos que pedir en varias ocasións que se publicaran as actas na web, porque non se dan publicado, e de feito, pois a última que hai é de xullo do 2018. É un tema que hai que traballar. Ser transparente e participativo non é hacer unha aplicación para que a xente dea de alta os problemas despois de 4 anos de escoitar queixas continuas sobre a falta de mantemento de espacios, pois crear unha aplicación para baixarte no móvil e que digas que a farola de non sei onde está estropeada, pois parece, bueno, un pouco un cachondeo e un pouco burlarse un pouquiño da xente. Nós creemos que hai que poñer a funcionar os órganos que hai de participación. Si non os hai, pois haberá que crealos nas áreas nas que non existen, pero si hai 3 moi importantes que non se lles convocou, creo que unha vez o Consello Escolar Municipal e unha vez a Mesa Local de Comercio, para que participen da vida municipal e para que contribúan coas súas aportacións a xestionar o que é de todos. Moi ben, voulle preguntar á candidata do Partido Socialista, xa que foi alcaldesa tamén vostede, era máis transparente daquela o Concello de Muros que agora? Bastante máis transparente. Nós sempre lle demos a documentación á oposición. Esta señora pasa por non entregar a documentación. Era unha queixa generalizada de todo o mundo. O sea, había que pedir a documentación por activa e por pasiva. Un montón de veces, desde o Grupo Socialista, pedimos que nos mandara varias cousas e a contestación é: eu non teño ningún problema, pero nunca estaba a disposición. De feito, ten un montón gobernou encima de reparos, debe ter sobre 200 reparos de intervención e nunca vimos eses reparos de intervención. Ela cree que fixe un Concello transparente porque o transmite por YouTube, eso é o único que fai, pero o que queren os veciños é chegar ao Concello, encontrar unha persoa con quen falar e que tome decisións. Esta señora dille a todo o mundo que sí, logo non fai nada do que di. Nada. E últimamente nin está no Concello. Cando gobernábamos os socialistas, sempre estaba esa porta do Concello aberta a todo o mundo, atendíase a todo o mundo, tomábanse decisións e de feito víanse as decisións que se tomaban. A señora dille un que sí, ven outro detrás dille tamén que sí, dille a todo o mundo que sí, pero ao final decisión ninguna. Efectivamente, hai órganos xa creados no Concello que non funcionan como non funciona nada. E nós no noso programa levamos crear un punto de atención aos ciudadanos con uns días señalados para falar de temas diversos, un para o urbanismo, outro para a cultura, outro que é importantísimo que a xente leve ali as súas peticións e, dende logo, resolvelas, porque esta señora non resolvía non as peticións, escuitaba todo o mundo, pero non resolvía ninguna, senón que un exemplo claro de que non resolve ninguna é que os acordos plenarios están todos sin executar. Non executou vostede ningún acordo plenario. Ten todo aí. E logo vennos contar aquí de que o Concello é moi transparente. Transparente, primeiro, ten que ser cumplindo a lei e entregando a documentación á oposición, que moitas veces cárganos de papeles con unhas raíñas que non sabemos o que é
e entonces queda toda convencida de que nos dou documentación. E logo no pleno sempre estamos protestando todos os grupos dicindo que nos falta documentación e ela di que nunca ten problema, eu non teño ningún problema. Pois voulle facer a pregunta inversa, é agora o Concello de Muros máis transparente que cando recibiu o bastón de mando do PSDG? Bueno, tan transparente é que, como recoñece a señora Monteagudo e a señora González, se retransmiten os plenos en directo e quedan grabados en YouTube. Nos levábamos anos, cando estábamos na oposición, levábamos anos pedindo que se gravaran os plenos, xa non en imaxe, tanto non pedíamos nunha grabadora de sonido, porque sempre había discusión a hora de aprobar as actas, e entón lle decíamos a daquela alcaldesa, a señora González, que se gravaran en sonido e así se acababa a discusión, nin era o que dixera ela, nin o que dixéramos nós, pero negouse rotundamente. E os plenos se convocaban sin cumplir os prazos no anterior mandato. Nos cumplimos todos os prazos. Un pleno que se celebra un xoves, se teñen a documentación dese pleno o luns da semana, o mércores da semana anterior, cando se convocan as comisións informativas, que se convoca todo en prazo. Dende ese mesmo momento teñen a documentación a súa disposición no Concello e se lles envía. Algúnha vez é verdad que faltou algunha por correo electrónico, pero vostedes saben, e vostede que é alcaldesa máis, pois porque non se molestaba en ir velo ao Concello de Muros. En plazo se convocaron os plenos, algo que non acontecía no Concello de Muros nunca. Se levaron a pleno todas as mocións que se presentaron por rexistro de entrada, salvo a última moción que presentou o BNG sobre a escola infantil, tema do que falamos igual no pleno, e expliquei o por que non se levara e falamos igual aínda así no pleno. Foi a única, leváronse todas, cando nós... Non se levou ao pleno, firmamos os tres e non a deixou nin debater, o das aceras de Serres, de Baño. Levámolas todas, cando nós no mandato pasado tivemos que acudir á Xusticia para poder debatir en pleno a moción da baixada do IBI, algo que impediron o Partido Socialista e o Partido Popular daquela. Con respecto á participación dos plenos, das aceras se falou nos plenos, das aceras das que fala a señora alcaldesa, se falou nos plenos porque en varias ocasións viñeron distintos colectivos a poder expresar no pleno a súa opinión, o seu malestar ou as súas reivindicacións. En todos os casos se lle permitiu, a pesar, teño que decir, das reticencias de Secretaría que decían que non debería, pero eu quería que puderan falar ali, expoñer ali o seu problema. E se a señora Monteagudo lle parece un cachondeo o programa Línea Verde, pois é unha pena e creo que é algo a ter en conta. Eu creo que é importante, nos mundos nos que estamos, que calquera persoa poida, dende calquer lugar, comunicar unha incidencia e poder facer un seguimento e poder protestar en caso de que non se lle faga caso de que tal día o comunicou e non se lle fixo caso. Bueno, pois se lles parece, estamos xa a piques de rematar o programa, chegamos xa a ese momento no que cada unha de vostedes tenga a ocasión de dirixirse aos seus veciños e ás súas veciñas directamente. Xa saben que é unha parte do programa na que non está permitido facer referencias nin alusións ás súas contrincantes, é dicir, non poden facer ningún tipo de comentario sobre ningunha das outras tres candidatas que están aquí presentes. Trátase de lanzar unha mensaxe limpa á veciñanza, pois con aquela idea ou con aquel argumento que vostedes pois consideren oportuno. É o momento da intervención da candidata do Bloque Nacionalista Galego. Ten por diante un minuto. Ben, pois, o BNG presentámonos a estas eleccións cunha candidatura, por un lado, renovada, polo outro, con persoas que xa formaron parte deste goberno. Somos unha candidatura que vai limpa, que non ten ningunha colga de non poder entenderse con ninguna forza. Somos unha candidatura capacitada para o diálogo perfectamente e con unha formación que acreditamos nos postos que levamos. Somos unha candidatura agora mesmo que se presenta ca capacidade de formar goberno e, sobre todo, de diálogo con todas as forzas. Moi ben, grazas, señora Lago. Quenda para a candidata de Compromiso por Galicia, un minuto, aquí a cámara. Ben, Compromiso por Galicia volve a presentarse ás eleccións á alcaldía de Muros para poder seguir traballando co feito durante estes 4 anos deste mandato que remata. Queremos seguir traballando con esa transparencia da que falábamos agora últimamente, queremos seguir traballando en saneamento, queremos seguir traballando coa sociedade en xeral do Concello de Muros, co tecido asociativo e coas entidades para ter un concello moito mellor. Se con solo 3 persoas e coa situación na que estábamos demos feito todo o que demos feito a pesar dos atrancos, que non faríamos se fóramos máis de 3 persoas e con estabilidade no persoal do Concello. Así que
o que queremos é poder seguir traballando nesta línea, pero en mellores condicións. Moi ben, grazas, señora Alfonso. Quenda para o PSDG, un minuto, aquela cámara. Bueno, o Partido Socialista de Muros preséntase novamente á Alcaldía de Muros con moita ilusión. Somos a única forza de izquierdas con posibilidades de goberno. Somos un grupo que temos proxecto, que temos un programa moi amplio, que temos un programa moi ambicioso e necesitamos conseguir que Muros siga adiante. Non podemos consentir que Muros vaya para atrás como pasou estes 4 anos. Entonces necesitamos que un Muros limpio, un Muros saneado, un Muros con proxecto e necesitamos gobernar co apoio do Goberno de España con Pedro Sánchez, necesitamos gobernar Muros co apoio da Diputación da Coruña e necesitamos gobernar Muros co apoio de todo o equipo que formamos con 13 persoas, con moita ilusión, con experiencia e con moita gana de traballar. Grazas, señora González. E a quenda da candidata do Partido Popular, un minuto. Bueno, pois eu quero dirixirme a cada un de vós, a cada muradán e a cada muradana. Nos días temos a oportunidade de abrir unha nova etapa no noso concello, unha etapa na que queremos facer unha política máis eficaz, máis responsable e máis cercana. Durante estes 4 anos traballamos para os veciños presentando propostas para dar solucións a problemas reais do día a día. O noso concello precisa de persoas capaces, preparadas e dispostas a presentar e levar a cabo as iniciativas que fagan de Muros un concello mellor para vivir e traballar. E esas persoas están na lista de Populares Muros, sin dúbida, xente competente, traballadora, que sentimos, vivimos, coñecemos e queremos ya Muros. Persoas que imos afrontar con responsabilidade, boa xestión e diálogo os retos que temos por diante. Pídoche que apoies a nosa candidatura convencida de que podemos responder con solvencia a túa confianza. En Muros, decides ti, decidides vos. Moitas gracias e boas noites. Grazas, señora Monteagudo, completou tamén o seu tempo. Grazas ás 4 por participar neste debate electoral do Concello de Muros e sorte o vindeiro 26 de maio. Nos agora marchamos. Antes, xa saben, teño que lembrarlles as vindeiras citas electorais aquí en Canal Rías Baixas. Mañá visítanos o Concello de Porto do Son, o mércores é a Quenda da Pobra, o xoves Caldas de Reis e o venres o Concello de Vilanova. Xa saben que continuamos percorrendo todas as Rías Baixas na procura de ideas e escoitando as diferentes candidaturas que se presentan a eses comicios municipais do 26 de maio. Graciñas, como sempre, pola súa atención. Adeus.